dos responsables da Asociación Oral, que se dedica a recuperar todas as manifestacións improvisadas en verso que hai en Galicia. Pois das que as máis coñecidas pois hasta data son a regueifa e o brindo, que basicamente son manifestacións moi similares. Niso estamos, un pouco tratando de manter a tradición que chegou hasta os nosos días, pola en valor, proxectala, actualizala hacia o futuro, porque creemos firmemente na licencia dela. O abano de actividades que facemos é un pouco limitado, porque como é unha entidade de carácter non lucrativo e os que traballamos nela pois facémoslo cando podemos e como podemos, pois digamos que non facemos todo o que queríamos, pero o que se fan sobre todo son actividades, algunhas de difusión, pois hai actuacións en festivales. Que empece xa a festa, que se fai un pouco tarde, sube pa arriba pequeno e non seas un cobarde. Ai la la, ai la la, ai la la, ai la la, ai la la. Aquí está o galeguiño, aquí está este pequeño que va a acabar ahora con el gorrión panameño. Oiga, pueblo espectador, oiga, pueblo espectador, no es que yo tenga la llave, Villanueva ya no... De corte didáctico, pois hai fanse obradoiros, non tanto para sacar regueifeiros como para a regueifa, o brindo e poesía tamén, entón ten unha componente poética importante, utiliza figuras poéticas e demais, entón o que estamos facendo é utilizando, digamos, como un vehículo para aproximalos a través da poesía, pois a regueifa, a improvisación e demais. Despois, o que neste momento estáse tamén traballando pois nunha investigación sobre todo sobre as orixes das distintas manifestacións improvisadas que hai no país, por extensión pois estáse tamén das manifestacións culturais do noso país, das manifestacións culturais da nosa Galiza, un pouquiño, quizá, pois máis agradecidas a nivel de público. A verdade é que os regueifeiros o pasamos moi ben e a xente que suele estar con nós, estamos pois en día claro e diáfano, pois normalmente tamén. Decía que é unha das manifestacións culturais máis típicas da nosa, do noso pobo. Lamentablemente, esta forma de cultura nosa propia e de raíz pois pasou momentos moi malos no sentido de que antes era bastante habitual que os mozos e as mozas, os vellos e as vellas, nos distintos ámbitos, tanto laboral como no campo, como entre os amigos, no estudio, na escola, pois o fixeran moi a menudo, pois para pasarlo ben, simplemente. Pois eu cada vez que realizamos pasámoslo estupendamente. Bueno, a veces un pouco mellor, a veces un pouco mellor, a veces un pouco peor, pero normalmente o pasamos pois realmente ben. E esa forma cultural foi quedando esquecida, foi quedando un poquinho aquí nunha comarca precisamente da provincia da Coruña, na comarca do Bergantiños, posiblemente algún de vos, ao mellor sodes, tampouco queda da noche, o sea que realmente ao mellor alguén ten incluso raíces por aí. E na comarca do Bergantiños foi donde realmente se mantivo esa tradición que foi esmorecendo moi pouco a pouco co paso do tempo. Quedaron en esta comarca algúns exemplos que xa non están entre nós, como é o Costa, como é o caso de Calviño, tamén o atrevido de Guirixoa, José González, e algúns que quedan en estos momentos que son alumnos deles, como poden ser, pois, Suso ou Antonio de Sornes, tamén Fermín, Guillermo, en fin, hai unha serie de personas, todas elas no ámbito da comarca do Bergantiños, en Buño, en Laracha, que de alguma maneira son os que mantiveron esa forma cultural que se foi quedando e caíndo cada vez máis para facer unha regueifa.
Pois basicamente temos que empezar por comprender que o que se fai é un diálogo entre dúas persoas, entre dous regueifeiros. Aquí nos chamamos ou nos chaman así, regueifeiros, en outras zonas le chaman repentistas, porque a copla sur de repente. En América Latina, por exemplo, le chaman payadores, improvisadores tamén. En Portugal chamanlle a desgarrada, en fin, en cada sitio ten unha forma determinada de chamarse. Básicamente, a regueifa consta de tres elementos fundamentales, que son, por un lado, a rima. É necesario que haya dúas palabras que rimen. Ahora vamos a explicar cales son esas dúas palabras que teñen que rimar. Ten que haber tamén un ritmo, ten que haber pois unha serie rítmica que se repita sistemáticamente, e ten que haber tamén unha unidade de comunicación. É dicir, temos que conseguir na copla galega, na regueifa galega, temos que conseguir que en unha estrofa de 4 versos pois consigamos decir algo. É importante que non solamente sexa a rima, sino que ademais hai algo que se chama o ritmo, e deso sí que entendemos, porque é o que nos vai a dar o equilibrio na estrofa. Entonces, para facer eso, vamos a proponervos este esquema rítmico sobre unha canción que, como se me vai a oír, se me acordo un momento da exposición, era... Lailo, la, lilo, li, lailo. Lailo, la, lilo, li, lailo. Lailo, lo, lailo, la, lilo, lalo, lilo, lalo, lailo. Por facelo máis sencillo co lailo, lailo, quizás sea máis sencillo con un esquema máis simple. Tiro, riro, riro, riro. Tiro, riro, riro, raro. Tiro, riro, riro, riro. Tiro, riro, riro, raro. ¿Os sona? ¿Sois capaz de cantar esto? A ver como andamos de ritmo. Vamos a facer unha vez máis. Tiro, os que saldrán poden empezar as que saltean, vale? Tiro, riro, riro, riro. Tiro, riro, riro, raro. Tiro, riro, riro, riro. Tiro, riro, riro, raro. Pois, bueno, facemos tamén en colaboración co Centro Veciñal de Valladares, que foi a primeira acción que se fixo. Facemos un festival anual, que este ano creo que é o 13º, aínda que empezamos con el, pois, fai 15 ou 16 anos, polo menos. Entón tamén, digamos, porque para situar esta tradición nun contexto global, non? Porque non é única no mundo, non? Digamos, aínda que ten unhas características, unhas connotacións singulares, pois mesmo no resto do Estado e en outros países do mundo, pois hai manifestacións máis ou menos similares. Entón tamén para dalas a conocer aquí e para nós tamén interrelacionarnos con esa xente que vende outro. Y me gustaría decir esto que estoy diciendo ahora, pero rimando también, un atrever. Van a viro de bergantiños, hay dispostos como unhas fieras, a atreverse co de la armería do cubano que son lumbreras. Ay la la, la la, ay no, ay la la, la la la. Ay la la, la, ay no, ay no, ay no, ay no, la. Van a atacarse mutuamente, van a atacarse con emoción. Ya veredes, compañeros, esto va a parecer una manifestación. Ay la la, la la, ay no, ay la la, la la. Ay la la, la la, ay no, ay no, ay no, ay no, la. Canta moito meus cadejos hasta que quedes fartos, porque si non para o ano o da cultura non damos cartos. Ai la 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 la, ai la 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 la. Costa Salme dice que claro non entendes, hombre. Deixa poñer aí al medio. Que é o que dixo? Bueno, como veas. Yo quiero... ¿Se oye? Pero antes que empecemos esta ronda final, nosotros le llamamos ronda, ustedes le llaman vuelta, ¿no? Ahora estamos a confesar ahí. Bueno, un poco decir que, bueno, que esto ya de por sí es una fiesta de que coexistan sobre un escenario, pocas veces se ha dado, lo que podríamos llamar ya la improvisación multilingüística, o sea, que se improvise en gallego y en castellano, gallego, almeriense y cubano. Y que esta experiencia ojalá podamos repetirla en el Festival Internacional de la Décima Improvisada y del Verso Improvisado que será en Cuba en
julio de este año. O sea, que desde aquí estoy haciendo una invitación pública a que los regueifeiros estén presentes en Cuba, y si el público no le gusta la idea, que lo aplauda. Venga. Así tengo la certeza que ya se me va metiendo, como ya lo voy entendiendo, los versos de tu cabeza. Cada uno se guarda, cada muy potencillo, no te seguro vaya, le caemos los caminos. Mas siempre recuerde que el paseo dejado, la muerte y otro malo pulmonado. Esperaré la garganta, aunque el verso no se amore, porque aquí el que se demore, yo creo que nunca canta. Cada uno se cariño, ningún de corazón, es como si estamos unidos, la misma corporación. Aquí todos se sopota, todos tenemos cariño, de saber y con camino, irte conmigo a tocar. Si nadie quiere cantar, yo he de salir hoy cantando, solo para demostrar que ya estoy interiorizando. Estas, digamos, neste momento pois son as as principales líneas de traballo que seguimos. Bueno, a todo isto estamos facendo tamén a copia un pouco de que estamos tratando de crear un fondo documental sobre iso. Acabamos recentemente de abrir unha páxina web tamén en internet, bueno, pois para pôr un pouco as actividades que facemos, como elemento de contacto e demais. Despois, pois, bueno, tamén estamos tratando de facer accións de formación por regueifeiros que dan o paso a ERSEA. Entón, bueno, porque digamos que hoxe en día o que o brindo, o que é a regueifa non pode ser exactamente como era hasta fai pouco, non? Digamos que tamén se ten que adaptar aos tempos nos que estamos. Entón, pois, nos tempos dos que estamos, pois, a componente de espectáculo ten un peso importante. Agora mesmo, pois, estamos tamén tratando de tratar de aproveitar todas as vertientes que ten, simplemente para darlle unha forma, pois, que non enriba dun escenario, pois a xente poida ver non só dous tipos pondo a caldo a un a outro, non? Senón que a regueifa e a improvisación dá pa moito máis que iso, non? Entón, do que se trata agora mesmo, pois é iso, simplemente potenciar as distintas facetas que ten e polas aí, pois, para que a xente vesa un espectáculo de hoxe e non un espectáculo de fai 100 anos, non? Que sin quitarlle mérito ao que se fai 100 anos, que desde logo temos que tratar de mantelo, pero hoxe en día creo que a xente hai que darlle algo máis, non? Do que se viña ofrecendo. E niso non. Non me fai falta fora, teño donde invertir, fala ca túa señora. Nunca miña señora, que ya teño manfalada, chego aquí pinto da boca. Non me serviu para nada. Y yo miro estos gallegos y lo tengo comprobado. Yo soy más inteligente porque yo canto sentado. Pasa yo por la cabeza y Juan Carlos un botellero. Es verdad lo que he dicho, este hombre está sentado mirando por el presidente, este nace cansado. Pasa ya por la cabeza, ay, eso sí que es cierto, ay, pasaré con Antonio, ay, tenía un aeropuerto. Casi es una vergüenza porque esto clama a Dios y no somos
avisouse que está vacilando con nós. Eso non che é tan certo, eso parece que a ti, el tengo carreiro no medio, mira que ten penetré. Voy a ver, somos los que sí, porque quiero, porque me gusta, me corta en una araña, porque me sale de dentro, al lado fondo de una pistola, acera que me arranque a ver tantos patitos esleicados, pequeños mequetrefes en raíces, que por la cara. Esas palmas ahí, como positivas y la no sacado de los que tienes más un poco más artes, cultivate, no me libre, no me libre, películas que le dan, construirte, Esto parece un cementerio de que me homenatorio, el padre niño es al frente del auditorio. Yo, ¿cómo es? Somos los que saben, representan con tareas, al infuma muerto que cuidado entre mareas. A improvisación, basicamente, o que é a improvisación é o mismo en todos lados. Simplemente o que, digamos, o que é distinto é a temática sobre a que se improvisa ou a maneira en que se improvisa. Pero digamos que as cualidades dos improvisadores de aquí pois son similares ás de outros lados. Que é o que, entón, o similar é iso, non? Que se improvisa en verso, é dicir, despois o distinto pois é a temática un pouco e o tipo de verso, non? Entón, pois aquí hai claramente un tipo de improvisación que o que quere é provocar a risa no público, de ingenio, donde prima sobre todo o ingenio, donde prima iso, tratar de establecer unha complicidade co público pola vía do humor, non?